Buenas, buenas. Aquí me tedes na floristería para darvos as gracias polo que pasou este sábado e este venres. A verdad que acabamos esgotados e desbordados cos vosos pedidos. Pero, aínda así, quedósenos un pouco un mal sabor de boca porque había moita xente que viña e non sabía que nós aínda tiñamos floristería. Entón, quería pedirvos axuda a todos os que vedes os vídeos, que sei que xa son uns poucos, pero esa axuda vai a ser, pois, digámoslo así, recompensada. Preciso que compartades este vídeo, que comentedes neste vídeo para que chegue a todo o mundo, para que todo o mundo se entere que aquí, na Peneira, temos floristería. E eso non vai ser de balde, evidentemente. Cando un pide, pois, ten que dar tamén. Así que, cando veñades a comprar calquer cousa de floristería, se compartides este vídeo que estamos facendo ou comentades nel, con ensinalo no momento de pagar que habedes, o sea, que compartíchedes ou que comentáchedes, vades a ter un maravilloso descontazo solamente por eso. Quería, pois eso, que nos axudárades para chegar o máis lonxe posible e que todo o mundo soupera que na Peneira facemos cousas tan maravillosas como estas.